Con 14 anos andaba á escuela, salín da escuela e fun para coser. Miña abuela mandoume ir coser. Cando casín, para lle axudar ao meu home, iba ás ameixas e vendías para lle dar de comer ás rapazas e forrarlle os cartiños dele, para non llos gastare. Daquela non había nada. Enche dicindo que non había ni un coche para levar os rapaces ao médico. Non había nada. Aquí tendes de todo. Tendes ordenadores, tendes móviles, tendes de todo. Comedes do que queirades. Pero antes tiñamos a fame de Dios. Nada. Era moi dura estar na vida. E había que traballar. Miña filla, a vida, cando eu fun unha rapaza, era bastante dura. Porque, mira, dicía meu abuelo, hasta San Martiño pan e viño, e de San Martiño en vante fame e frío. Había unha boroa tan cativa que se chamaba a carioca, amargaba como a fel de can. Pero ca fame que tiñamos, comíamos todo, meniña. Pensas que había a fartura que hai hoxe. Agora vivimos como señoritos. O mar gústame para pasear. Pero para traballar? Para traballar non, que me mareo na batea. Gustaría agora a min ser da Sueva para o pasar ben como a eles. Pero agora non podo volver para atrás. Pero estou contenta co meu. Eu ando en todo, ando en pandereta, ando nun coro da iglesia,